Domingo de Ramos de devoción, procesións e celebracións na comarca. As palmas, os ramos de olivo e as borriquitas tomaron o protagonismo nunha das celebracións máis recoñecidas da Semana Santa. Grandes e pequenos sumáronse un ano máis ás procesións que se desenvolveron por todo Barbanza neste Domingo de Ramos. A Semana Santa arrancou e fixo con numerosas citas espalladas por toda a contorna, onde a devoción e a celebración amosáronse nas rúas dos concellos. Porto do Son arrancou a súa programación o 27 de marzo e onte foi un dos días máis agardados. A procesión do Domingo de Ramos arrancou na Praza de España ás 11 da mañá. Alí congregáronse os fieis para que o sacerdote José Ramón Mosquera fora o encargado de conducir a bendición das palmas e dos ramos de oliveira portados por nenos e adultos. Unha vez rematada a bendición, foi a quenda da procesión coa imaxe da entrada triunfal de Xesús en Xerusalén, a borriquita, ata a igrexa parroquial de San Vicente de Noal. Ali oficiouse a misa da man de don Ramón e de don Francisco. Este ano houbo novidades, xa que os ciriais lucían brillantes tras ser restaurados e as monaguillas levaban unha cinta vermella no pelo co nome da confraría. Os actos desta Semana Santa continúan o martes en Porto do Son coa saída da procesión do Vía Crucis ás 10 da noite dende a capela da Atalaya. O punto de encontro en Ribeira para a celebración do Domingo de Ramos foi a capela do Sagrado Corazón. Manuel Pego foi un dos protagonistas, xa que fixo o percorrido que separa o monumento da igrexa parroquial a lombos da burra de Daniel Lema. Pequenos e maiores ategaron o lugar para a bendición dos ramos para poñer logo rumbo ao atrio da igrexa. Como é habitual, nel celebrouse a Eucaristía oficiada por Romario Tapia e contou co ton musical a cargo dun grupo de feligreses. Non foi o único punto onde se bendeciron os ramos, xa que tamén se realizou en Santa Clara a guía Castiñeiras Artes Oleiros Aguiño Corrubedo e Olveira ao longo da mañá de onte. Este xoves nas parroquias celebrarase a última cea a partir das 5 da tarde. En Ribeira arrancará ás 7:30 da tarde tamén con lavatorio de pés. Ás 9 será a quenda da procesión do Paso e ás 10:30 da noite será a Hora Santa.